peixe e o viño e pouca auga estarán moi presentes na próxima edición da Festa do Boi. Bueno, auga que botan desde os balcóns, que agora tamén se puxo de moda con moitos lugares de Galicia. Falolles da miña terra, falolles da Allariz, onde xa hai un grupo de entusiastas. Bueno, a verdade é que, Ricardo, están todo ano preparando a edición. Non é un grupo, prácticamente se pode dicir que é todo pobo. Só me faltaba un, e non miro para ninguén. Pois o único que non atopei ali preparando nada. Eu confeso que nunca vou, desde hai moitos anos, nunca vou á Festa do Boi. Colaboro, como ten que ser, este ano ainda non soltei a pita, pero soltareina. Pero saben eles perfectamente que sí. Pero despois, por razóns que non veñen a conto, non vou nunca. Fun ao principio en todas as edicións de primeiras, e agora que xa aquelo é... Bueno, pois... Entón vouche pedir un favor, que me cedas a túa praza. Queda cedida. En Allariz. Entón apunto meu a ir á Festa do Boi. Nos de momento fomos a ver como a prepara a Comisión de Festas. Todo o pobo volcado. Non o creen? Miren pa aquí. Canta xente sodes traballando nesta Comisión de Festa do Boi? Bueno, podíamos falar de 30, 40, pero ao longo de toda a festa fan falta 100 persoas. E canto tempo levades traballando xa? Prácticamente, desde Nadal do ano anterior, pero digamos que o traballo duro empeza a partir de xaneiro, que é cando xa definimos cada comisión ou cada grupo. Nos necesitamos, desde normalmente Semana Santa, empezar a pedir casa por casa, porque o 80% da financiación da festa son os propios veciños e veciñas as que o aportan. En que te parece se damos unha voltiña e me ensinas todas as actividades que facedes? Pois sí, porque a estas horas xa é cando os diferentes grupos ou colaboradores están en diferentes tarefas. Pues ben, imos hasta aquí a Casa do Boi, onde están as cortes, e arriba é a zona de traballo habitual, onde as mulleres preparan os estandartes das rúas. Empezamos uns anos facendo unhas rúas, e agora xa casi das principales, por o menos, xa están casi todas feitas. E por aquí que lle tocou a facer a vostede? Eu fago de todo, pero neste momento estou corregindo un pouquiño, pois así o que queda as imperfeccións. É un traballo moi agradable, todos o facemos con moito gusto. Xavier, seguimos te? Veña, vamos a outro sitio. Pois imos a colocar os estandartes, que hai un grupo de xente que, bueno, tamén fai esta labor, non? Vos adicadevos a colocar os estandartes? Bueno, a facer eso é máis cousas, pero hoxe toca colocar as bandeiras. Nos quedan ahora estas rúas máis pequenas, pero xa están todas colocadas. Moi ben, pois eu deixo vos colocar os estandartes, entón. Moita sorte, non me callades da escada, Imos hasta o local do Boi, que é un poquinho onde temos o centro neurálxico da venda dos produtos, do merchandising da Festa do Boi, que é parte da financiación da mesma. A ver, quero que me conten a que se dedican vostedes aquí na comisión. Nos a atender a tenda, e reclamar un pouquinho a xente tamén que pasa por a rúa, que entre que non só son as outlets. Aquí este é o outlet do Boi. Moi ben, pois que lle vaya ben o día. Eu vou seguir o recorrido. Seguimos? Sí, imos entón. Bueno, pois aquí onde empeza a procesión do Sandarzúa, a representación histórica, e a xente e os veciños colaboran nesta representación, pois están facendo os ensaios para ese día. Aquí participa todo o mundo. Solamente me falta un que estéis sentado, Curtir é o noso oficio, curtir todas as peles con agua do Arnoia e o agarimo das mulleres. A ver se o día, o domingo 7, canto mellor, porque se non é o meu día. Canta xente sodes aquí nesta representación? Pois bueno, sobre 200, 220 aproximadamente. Entre vostede e eu que non nos escuta ninguén. Que tal o fan? Somos cracks. Sí? Somos cracks. E isto é un trampolín para a fama. Xavier, vamos a deixar esta xente ensaiando e ti e eu vamos ao último paso, non? Sí, pois son dos traballos que facemos todos os días, que ir a pedir casa por casa e negocio por negocio. Pois vamos a iso. Vos sodes os encargados de recaudar, non? Home, claro, hai que facelo, se non o fai nadie non se pode facer a festa. Botamos 3 meses pedindo, pero ao mesmo tempo é bonito porque todo o mundo colabora. Vimos a traerche un cartel para a festa, unhos programiñas para repartir e ao mesmo tempo pedir unha axuda como todos os anos. Aquí os veñen. 400. Ben, por moitas gracias. Bueno, nós fixemos xa a nosa recadación e ainda temos que facer un par delas máis. Vou a seguir chollando, anda. A ganar cartiño. Increíble. Todo o pobo participa. É unha festa do pobo, non é a festa do concello, a festa que fai o pobo. Sí, porque é unha festa que surdiu así espontaneamente, decir, hai xa moitos anos, bueno, a festa é ancestral, a festa é da Idade Media, o que ocorre é que, bueno, pues de repente un grupo de rapaces
daquelas un rapaz como Anxo Quintana, pois que tamén despois sería alcalde do Pobo e tal, e un grupo de rapaces que botaron a andar a festa do boi, e en torno a eso uniuse todo o pobo, sin ideoloxía, sin clase, sin nada de nada. Decir, eu creo que San Benito é o patrón de Allariz, non cabe dúbida, pero a gran festa neste momento en Allariz é a festa do boi, sen dúbida alguna. Cando dicía alguén se preguntará, por que non vai Piñeiro? Porque eu en Allariz encántame estar sendo o fillo da Manolo e da Rosiña. E na festa do boi sigo sendo o presentador de televisión, e entón non me apetece nada que na miña propia casa, no meu propio pueblo, teña que exercer de presentador de televisión. E por eso, sencillamente, enténdelo, non? Eu que quero é que vaya todo o mundo, fago propaganda todos os anos para que Allariz este a reventar, pero deixo sitio, prefiero ir para ir cando estou efectivamente, cando vou todos os domingos a comer con meus pais. Eu paso casi todos os anos para ir á festa, e de feito é unha das festas máis coñecidas de Galicia, que acude xente de toda Galicia e incluso xente de fora que acampa eses días, eses 9 días para estar na festa do boi. Si, en este momento os camping, os hotéis e tal están hasta a bandeira. A verdade é que o montaron moi ben, fixerono moi ben, incluso ata o punto de saber a tradición do boi facía que, según a tradición, pois o boi se lle facía beber unhas sopas de viño. Alguén con moi bo criterio nun momento determinado dixo, isto pode interpretarse como tortura, como que o animal está sufrindo non sei que, non sei cuánto, e evitouse eso, corteuse. E o único que se fai realmente é correr, non un boi, que hai moitos bois para que non se cansen, hai 4, non? En canto botan unha carreiriña, o boi é o que menos corre, o que corre a xente, moitas veces o boi ainda non saliu, e xa hai miles de personas correndo na barreira. É certo, Piñeiro, eu correr non corro boi, pero por medo non o boi. Dame máis medo a xente que vai correndo que o propio boi. Bueno, viamos aí un montón de amigas tamén aí cosendo e preparando todas as cousiñas, e vamos falar de